Do 9 a 11 de agosto terá lugar en Vilaxoán un dos festivais máis importantes da provincia de Pontevedra. As Revenidas presenta a súa 16ª edición cun programa de interese internacional que mantén as súas raíces vilaxoanesas. Este ano destaca a solidariedade e a importancia da muller no festival. Destacando sobre todo a presencia transversal das mulleres en todos os campos do festival, que tamén apostamos por xente de kilómetro cero, por exemplo, a peixeira que trae a sardiña vive aí ao lado, a das panaderías aí, a decoradora que é unha muller viva aí ao lado, por eso nós apostamos moito polo kilómetro cero, e despois a gala de refuxados, que é a nosa parte solidaria de todos os anos, que será tamén este ano integrantes do circo galego, todas as mulleres. Tanto a presidenta da Deputación de Pontevedra como o alcalde de Vilagarcía destacaron o protagonismo das mulleres e a vinculación do festival co pobo de Vilaxoán. Revenidas é realmente moi especial. É seguramente o que está máis vinculado ao territorio, o que está máis vinculado ao espacio, o que ten máis en conta a trayectoria vital e histórica de Vilaxoán, que integra no propio festival. E que conxuga tradición con modernidade. Un festival internacional, pero como ben dixo a presidenta da Diputación, moi pegado ao territorio. En canto ao programa musical, o festival combina artistas de ámbito internacional con músicos nacionais e da localidade. Na parte musical este ano destacar que veñen máis de 40 propostas artísticas, hai desde grupos de Vilagarcía como TNT, de Vilaxoán, que está Gramola, a gañadora de banda do concurso de banda Sonidos Mans, que é Carolina Rubirosa, que do Grove, pero despois está do mellor do estilo de música de Revenidas do panorama mundial, como Gogol Bordelo. O Circo Solidario, a Sardiñada e moitas outras actividades celebraránse para todos os públicos no Parque de Dona Concha. A entrada ao recinto dos concertos ten un custo de 41 € todo o evento, ou 25 € cada día.